Soben os prezos, cada vez custa máis chegar a fin de mes e moitos van a caza das mellores ofertas. No feirón. Pero cal será máis barato? A nosa feira galega ou o mercado de pulgas dos nosos veciños portugueses? Descubrímolo de seguido na Hora Galega. E claro, xa sabedes que o queremos descubrir, por iso eu, amigos e amigas, marchei a Portugal, crucei a fronteira e fun facer a compra, merquei uns produtiños, xa vedes, eu estou en Portugal, dende aquí, vexo Galicia, a miña bolsa da compra, espiño, ti onde estás, meu rei? Mi madriña, que ben se ve, Píllasme. Eu quedeime na terriña, eu quedeime en Galicia, tamén fun facer a compra, Ai, bueno. Porque sempre se di que en Portugal está todo máis barato, hai moitas cousas máis baratas, pero, ollo, hai outras cousas que nos salen máis baratas aquí na terriña, Rocío, ti que mercaches? Ai, Máis ven barato aquí. en Portugal. Ven aquí, A ver, ven, veña. achégate aquí que vemos o que mercamos. Para que vou cruzar o Río Miño. Cruza a fronteira, ¡Anado! veña. ¡Veña aí vou conmigo! Que te rescato pa aquí, home. Vente pa aquí que vamos ver o que merquei. Mira, A ver. que eu estive buscando e dixen que é o que se merca máis barato en Portugal respecto a Galicia. Sí. E por eso merquei ali, porque para mercar o máis caro, pois non ten Claro. moito sentido. Que me non? trouxeches, a ver? Que che trouxen? Algo que nos gusta. Un viño branco, un bo viño blanco. Ajá. Isto en Portugal é un chisquiño máis barato. E che, que mira, aquí temos o viño blanco. 0,75. Ah, mira. 0,75 bueno, en Galicia podemos pagar 1,89. Mira. Ainda aforramos uns pesos. Aquí o Trouxécheme viño. leite tamén. Trouxe leite. Este trouxenos en lactosa para que non che sente mal No, o estómago. aquí hai E xa está potencia. tamén o leite, algo máis, un chisquillo máis barato. Mira, 89 céntimos o cartón. Moi ben. Ah, que está ben. E de sobremesa? Despois, uns plátanos, que sei que ti encantan, che. Realmente que xa me estou facendo un lío. Os plátanos, comprei un cento deles, Os plátanos, mira, costaronme 99 céntimos o kilo. Aquí vai polo menos kilo e medio, Eu trouxenche cousa boa, bo material, oiche. aí gañonos Portugal, é verdade. Sí. Pero eu quedeme na terreña, Rocío, e tamén dixen, vou traer cousa barata de Galicia. E que me trouxaches a mí? E mira, para cociñar, para comer ben, que xa vedes que os galegos consumimos moito aceite de oliva. Sí, señoras e señores, porque o aceite de oliva en Galicia témolo máis barato que en Portugal, porque mirade a diferenza, En Portugal anda por riba dos 9 euros aquí, e ainda non chega aos 5 euros, menos mal. Menos mal que mo mercaches Mira. que o xo vin ali moi caro e dixo non o levo. Que me cae un pouco de aceite na roupa, non pasa nada, que o deterxente vai barato en Galicia, a 2,20, en Portugal como está? Case 4. O deterxente en pó. No, oiches. Eso está moi ben, o deterxente en pó. E pois que quedo contento porque teño a roupa limpa, cheira ben. Métolle, home, un yogur bebible. Quen non quere darlle un chupiño de yogur bebible? Home. Aquí, non chega aos 3 euros. No. En Portugal, rozando os 4. No. Oiches, e pasa o mesmo se vas á feira. E pasa o mesmo. Se vas Ca ás roupa feiras, e todo. que imos a Portugal, é verdade que hai cousas baratas, pero cuidado, temos que facer tamén un pouco experimento, non che parece? Ai, pero fixémolo. Sí. Nós fomos pola nosa conta, pero Yaiza e Carlota tamén foron pola súa. Entón Yaiza estivo facendo aí unha inspección de precios por Cambados. Carlota estivo en Valença. E xa vos adianto que Yaiza, que estivo en Cambados, aforrou un chisco máis que Carlota en Valença. Así que non vos movades, meus reis. Que feira será mellor, unha galega ou unha portuguesa? Home, eu diría que a galega. Ai, Yaiza, non é por nada, pero creo que aquí non temos nada que facer contra Portugal. Comprobámoslo, mira que eu viñen ata Cambados, Veñalo, eu estou en Valença. Estes a canto van? 6 pares 5 euros. Aquí quen dá máis? Canto nos custaría esta braguiña? Se valdría 4 euros. E despois teníamos por aquí tamén uns calcetís que polo que vexo este trae é un pack de 3 pares. Se se paga vale 3,5 euros. Vale 3,5. E pois agora coas cousas así interesantes. Roupa de casa. Este pano de Portugal, 1,75 € o pano, Ollo piollo. Faime falta un trapo para a cociña e este por tan só un 10 é que o lavo cando a mí. Ai, non che calquera cousa, Yaiza, é pano portugués de calidad, toca. Trae pa aquí, que me va moi ben pa a cociña. Delfina, este é o xénero que me interesa, porque as toallas portuguesas teñen moita sona. Moi buenas. Por que será? 100% algodón. Este é case como unha toalla de praia. Canto custa unha toalla así? Estas son a 10 euros o quilo. Entón, 8,15 € esta toalla, que ademais isto, mételo na lavadora e seche perfecto. Igual.
Carlotiña, ti estás en Valença, en Portugal, pero aquí é que tamén teño toallas portuguesas, non? Claro, yo compro todo en Guimarães. Polo que vexo tes aquí moita variedade de toalla. Quixera saber a canto vai a toalla. A 13 euros la grande y la de ducha son de 8. Señora, chinelo cuarto 2,50. Você viu? Você percibiu? Moito barato. En Galicia non há así. A ver, Yaiza, se conseguides atopar unhas zapatillas de casa por 2,50. Boa calidade, barato, bo e barato. Mira pobra, o que ben me viña. Estupendamente. Mira que atopei. O sinal de identidade galego tamén é portugués. A 6 euros o mandil. Síntese estupendo, Non hai casa galega que se prece sen unha bata de cuadros. Esta que temos por aquí válenos 8 euros. Vamos agora en búsqueda dunha prenda especial, algo así bo. Este chaquetón. Podomo probar o verde? Estamos sacando ela, que ben. Solo en Valença, Case guai. 45 euros de chaquetón, pero unha peza importante, unha peza que con isto pasamos o inverno. Ai, Carlota, chaquetón con este calor que parece que xa me sobra a min, que tamén viñen toda abrigada. Pide máis deste tempo, pois unha cousiña. Pois mira, coma esta saia, atende ben. 15 euriños esta saia e vamos, somos as máis guapas da festa. E agora chegou o momento de botar as contas. Vamos a ver, se sumamos un pouco daqui, outro pouco da cola e outro pouco do outro lado, a conta saenos por 26,10. Superas tú isto, Carlota? Ai, os precios hainos, o que pasa que eu vime un pouco arriba ao mercado un chaquetón de 45 euros, pero se non gañábamos de €1, Viva Portugal. Vale, sí, aforraches un pouco, pero Gasoia Valença que che paga.